Os Ollos do Miño Producións presentan Radio Sieiro, a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, a radio do Cole de Crecente. Radio Sieiro, as ondas do Miño. My head is spinning over you. I think I'm losing my defenses. And when I'm standing next to you, I feel the failure of my senses. Ola a todos e todas e benvidos a este novo programa de Radio Sieiro, a radio do Cole de Crecente, a radio de as ondas do Miño, comunicacións. My body falls under sedation. And I'm trying, and I'm trying, and I'm trying. And I'm trying, God knows I'm trying. Hoxe teremos un Radio Sieiro moi especial porque aproveitando o Día da Muller Traballadora imos dedicar o programa a unha serie de pintoras que levamos traballando no colo ao longo do curso. Falaremos sobre a vida e obra de algunhas das mulleres latinas, máis sobre saíntes actuais da historia da pintura. Porque eles tamén merecen por mérito propio un oco nos libros de arte, aínda que a realidade sexa ben diferente. And when you're standing close to me, I feel I'm trapped in this temptation. And I'm trying, and I'm trying, and I'm trying. And I'm trying, God knows I'm trying. And I'm trying to take you out of my mind. My head is spinning over you. My head is spinning over you. E para elo temos connosco aos compañeiros e compañeiras de quinto de primaria que fixeron un interesante proxecto sobre este tema. Ola, rapaces, de que nos ides a falar hoxe? Ola, eu vou vos falar da gran Frida Kahlo. Frida Kahlo naceu en México o día 6 de xulio de 1907. Casou con un mexicano, Diego Rivera, 20 anos maior que ela. Morreu en Coyoacán, en México, o día 13 de xulio de 1954. My head is spinning over you. Maruja Mayo foi unha pintora surrealista española. Está considerada como artista da xeración de 1927. Naceu o 5 de xaneiro de 1902. Debido ao traballo do seu pai, a familia se trasladaba con frecuencia. En 1922, con 20 anos, en un novo traslado a Madrid, entrou a estudar na Real Academia de Bellas Artes de San Fernando. Falleceu o 6 de febreiro de 1995. Súas obras foron A Verbena, A Carmese, Canto das Espigas, A Huella, Terra e Excremento. Sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Ola, son Eve, vou vos falar de Remedios Varó. Naceu o 16 de decembro de 1908, en Angles, España. María dos Remedios Alicia Rodríguez Varó e Uranga, coñecida como Remedios Varó, foi pintora surrealista, escritora e artista gráfica. Formouse como artista na Academia de San Fernando, unha das primeiras mulleres estudantes da Academia. Entre as súas obras destacan Papillas Estrelar e Cat's Paradise. Morreu o 8 de outubro de 1963, México. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent
qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Just waiting for you to hear me. And I know that I have been too lazy. You forgot about a little secret. Oh yes, I wanna have it all. Ola, son Ariana, vou vos falar de Raquel Saranguello. Nace en Buenos Aires, Argentina, en 1958. Aos 7 anos queda sorda a causa de un accidente. É unha das grandes pintores que combina o trazo forte co color vivo. Algunas das súas obras son María Magdalena e Eles somos nós. Ola, son Óscar e vou falar de Lilia Luján. Naceu en 1965, artista mexicana. Realizou 25 murales dirixidos a máis de 400 exposicións nacionales e internacionales. Entre as súas obras famosas, Lienzo 3 e Look 2007. Hola, soy Joan y os voy a hablar de Rosana Rignola. Rosana Rignola es una pintora que muestra de artistas argentinos en España. Es una artista comprometida con lo social, sobre todo con la violencia de género. Entre sus obras destaca a serie Carnaval sobre a trata de mujeres. Utiliza pinceladas rabiosas con colores atrayentes que dan a sus obras una gran fuerza expresiva. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Ola, chamo-me Adrián e vou vos falar de Carmen Olgueras. Naceu en Segovia en 1938. Desde os 4 anos xa dibuxaba. Estuvo un ano dibuxando a carboncillo. Deixou a carreira para casarse e xa con 5 fillos decidiu continuar. Aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras no soño. Ola, son Ainhoa e vou vos falar de Raquel Forner. Naceu en Buenos Aires o 22 de abril de 1902. Viviu parte da súa infancia en Argentina. A súa vocación artística nace nun viaxe que fai en compañía dos seus pais aos 12 anos, a España. Cursa os seus estudios na Academia Nacional de Bellas Artes, en Buenos Aires. No ano 1922 obtén o título de profesora de debuxo de esta academia. O seu primer cadro foi Miñas veciñas. Falleceu en Buenos Aires o día 10 de xuño de 1988. Me falta identidade que axuda a vivir. Só se calma o ruído da raiva que a forza que queima na voz. Moi interesante a reportaxe. A verdade é que vimos nun mundo moi machista, onde as mulleres teñen que facer o dobre para que se lles recoñeza a metade. É algo moi injusto e triste, estamos traballando nelo e creo que cada vez vai ir a mellor, máis nos vale. Gracias, rapaces, polas vosas sabias palabras e despedímonos ata o programa que ven. Que iluminan o loito máis negro que esqueció desterro e o medo a loitar. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar. Infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea.
eu Radio Cieiro. E ti? Suddenly something has happened to me as I was having my cup. E agora temos no estudio os nenos e nenas de infantil que nos falarán dun tema moi interesante. Ola, rapaces. Ola a todos e todas. Os nenos e as nenas de infantil vimos a falar das normas de convivencia para poder convivir cos demais e ser máis felices. Is you'll never really see. And the thing that freaks me out is I'd always be in doubt. Debemos facer a fila ben antes de entrar ao colegio. Recoller os xoguetes despois de xogar. Debemos botar o lixo nas papeleiras. Debemos levantar a man para falar. Debemos de axudar a los compañeros y a las compañeras. So take my hands and come with me. We will change reality. So take my hands and Debemos sentarnos ben na silla. Debemos resolver os problemas falando. I know they will never make me die. And the thing that gets to me is you'll never really see. And the thing that freaks me out. Radio Cieiro. A nosa radio. I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that man I adored. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. Well, I don't know him anymore. There's nothing where he used to lie. The conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Para rematar este programa especial sobre o Día da Muller, os de sexto queremos rendir unha pequena homenaxe a todos os que traballan todos os días para conseguir que a igualdade deixe ser unha utopía. Para que homes e mulleres teñamos os mesmos dereitos non só no papel, senón tamén na vida, nunha realidade na que constantemente vemos como esos dereitos non se respetan. Unha realidade onde as mulleres en moitas empresas cobran menos que os homes facendo o mesmo traballo, as mesmas horas. Unha realidade na que moitas mulleres deben elixir entre ser nais ou ter traballo, pois en moitas ocasións as dúas cousas son incompatibles. Unha realidade na que as mulleres debemos ter medo cando imos soas pola rúa ou debemos aturar insultos e faltas de respeto disfrazados de piropos e halagos. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. Unha realidade na que a muller segue sendo a que principalmente se encarga das tarefas do fogar e da educación dos fillos, e aínda por riba traballando igual ou máis que os homes. Unha realidade na que, como vemos, aínda non somos totalmente iguais, nin temos os mesmos dereitos, nin as mesmas oportunidades, nin o mesmo trato. Inspiration has run dry. That's what's going on.
Por iso todos debemos estar unidos nun tema tan importante como este, que afecta ás nosas nais, irmás, primas, aboas, amigas, etc. E esforzarnos día a día para que a igualdade deixe de ser unha utopía. Ata o próximo programa e sede felices. Os Ollos do Miño Produccións presentan Radio Sieiro, a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, a radio do Cole de Crecente. Radio Sieiro, as ondas do Miño.